A cousa de 2 anos e medio, cando me candidatei para ser presidente da GAL, prometín isto. Sería a linguaxe non binaria, chamada linguaxe non binaria, linguaxe neutra, linguaxe inclusiva, caracterizada polo uso do morfema e, o todes. É unha realidade innegable que existe un sector da sociedade galega que ten unha necesidade de usar ese tipo de linguaxe. E nós, como asociación lingüística, temos o deber de dar apoio a ese sector da sociedade galega que ten esa necesidade. E non podemos dar excostas. Porque esteamos ou non a favor de que se use ese tipo de linguaxe, a nosa opinión persoal importa pouco, porque é unha realidade que existe unha necesidade. Entón non podemos negar esa necesidade. Entón, eu desde o Consello da GAL, no caso de ser escollido, vou facer todo o posible para facermos para acompañarnos o uso actual desa linguaxe no galego e para facermos unhas guías para que a xente que usa esa linguaxe poda ter un referente de como usala, ese referente que estea ligado aos usos que existen no resto da lusofonía. E hoxe, grazas ao traballo de Daniel Amarelo, Nea Barros e Alba Lourenzo, teño nas miñas mans o Guía de Linguaxe Non Binaria, promovido pola GAL e publicado pola nosa editora, a Través Editora. E non podo estar máis orgulloso. Cousa bonita de libro!